A Mirandilla empezou un 16 de julio do 2006, era o Día do Carmen, e foi como empezou a Mirandilla. Despois de taremos pois luchando por ela pois uns cuantos anos, ao final pois puidemos coller o noso logo, o que máis nos gustaba, a hostelería. Os nosos valores pois intentar facer o mellor posible, que a xente saia pois contenta, que teñamos pois clientela de ano tras ano tras ano, que vamos conseguindo. Intentar por todos os medios que a cousa saia pois perfecta. O ser conocidos, o ter unha placa na porta que a xente chega e de, bueno, pois a ver, se tes a placa, tes que ter produto. Entonces, eso pois, proporciona moito, que te leva por moitos sitios, axúdache un pouco a tirar adiante.